Doa, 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 era costureira, o Eva traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, Eva era poeta, o Eva cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. O gusto pola elocuencia é ancestral. Trátase de usar con agudeza a palabra para deleitar, conmover e persuadir. Así nacen os versos, os proverbios e as adiviñas que se converten neses códigos da sabedoría popular, almacenados na memoria colectiva que tanto serven para conservar e herdar o coñecemento como para argallar coas palabras, coas razóns e coas ideas. Ao cabo, as bromas, as chanzas e as brincadeiras son o doa a doa da vida, o sal dos risos que lle dan sabor á nosa existencia, na xuventude e na vellez. Marzo ventoso, abril lluvioso, hacen a mayo florido e hermoso. Sempre hai que buscar a consonancia, a rima, porque normalmente os refráns riman. O refrán, sí, hombre. Hai un refrán. Marzo barzán cara de can. A mediodía ronca a abella e á noite morre a ovella. Enténdeme a cousa? Si marzo, marcea, maio, mallea. O sea que será un buen mes de maio. Ronca a abella coa calor, a mediodía, pero co frío, á noite morre a ovella. Como había un que é un pouco... Bueno, hai que dicirlo, que non pasa nada. Teño que dicirlo. Cuando el grajo vuela abajo, hace un frío del carajo. E a cando marzo non marcexa, todo maio nevarexa. A ver se me entende. Marzo ten que marcexar. Que se non marcexa marzo, todo maio nevarexa. Moitas cousas. De refranes e montores non me salen agora, hombre. Delfines que mucho saltan, viento traen y calma espantan. De la mujer y en la mar no hay que fiar. Nube baje con humo, de mucha agua presumo. Ou aquilo de que, por exemplo, no noso pueblo dicíase vai chover que corren, que veñen os curas para andar monxas. Ou que van a escurar monxas para andar oscuras. E tiña unha explicación. Norte oscuro, vendaval seguro. Si del sur el viento es, botas de agua a los pies. En Celanova había frailes, había salesianos naquela época, eran frailes, non sei se eran salesianos. E cando o aire viña dese lado, pois as nubes corrían para este lado, que era onde estaban as monxas. Por iso tiña unha lógica, que se dicía que cando corrían os curas para andar monxas que chovía. Porque cando viña o aire dese lado chovía con facilidade. Doa, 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 era costureira, o Eva traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Todas as civilizacións agrarias tuveron sempre meteorólogos. Outra cousa é que tuvesen algunha garantía. Había un oráculo nas aldeas moi curioso, que era as mulleres que tiñan callos nos pés. Cando había cambio de tempo, doíanlles os callos. Bueno, plantar miraban sempre por a luna. Ora, houve un tempo daquelas non se sabía como agora. Cando había as lunas, por exemplo, na luna nova non se podían plantar as cousas porque senón plantábamos no menguante. Levan un cerquillo, non sei se non temos cambio de tempo, porque unha leva un cerquillo. Tira o mentiño aquí do sur, mañán temos cambio de tempo. Mirabas a xente así. Si as campanas do suroeste de a parroquia de Lexanas soía, xa podía estar hoxe un día de sol que mañan chovía. Tampouco fallaba.
Era costume comprar sempre o calendario zaragozano, porque dicían que era o mentireiro, pero que era o que acertaba no tempo. O gaiteiro de Lugo. O gaiteiro de Lugo. Donde traía o tempo para todo o ano e máis traía refráns e cosas así. Hai o gaiteiro de Lugo, sí. E o zaragozano tamén. A miña nai compraba sempre o gaiteiro de Lugo. E alían os gaiteiros. Según o que dicía o gaiteiro, viña o tempo. E outra compraba o zaragozano, que acertaba mellor que o gaiteiro de Lugo. Cada un tiña a súa creencia. Os mariñeiros entendían moito do tempo. E preguntaban a un mariñeiro, que dices, choverá mañá? Non temos chuvia, non. Cando se metío o sol aquí polo oeste, aquilo todo clariño, dixemos, mañá está bo día. Pero cando salía o sol todo encarnado pola banda de Vigo, mañá está jodido chove. E o mellor chovía, dixía, mariñeiro da Rua de Luz, que sequera sabe cando vai chover. Doa, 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 costureira, oa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Burlábamos ao mellor de... Sempre, máis ben, sempre as murgas sempre iban contra o párroco. É o cacique. É o boticario. Era o que había. Había unha rotoralia, un parral, tivo ese fenómeno, non se sabe. E un día, de noite, acordámonos que había festa lá nunha aldea cerca, e por aí ás 2 da mañá ou ás 3, me cago, nos fomos ás uvas. Había dúas chavalas ali a enredar no monte, xa eran chavaliñas, mociñas. Eu, como estaba a facerlle medo, e eu, como vou facer? O veciño meu tiña unha navalla que lle mandaron un tío de Cuba, vai a navalla máis bonita. Entonces subiu ir, que eu non quise subir ao parral, subiu ao parral, me cago, según subiu, rompeu, e caiu abaixo, ve. Saquei o pantalón, puxeme en canocillos, tapei a cabeza. E salir ao cura, en paz descanse, Dios le teña no ceo, e era bon cura. Saliu ao corredor, cago, con unha pistola, e tirou un tiro ao aire, pero nós, me cago da arena. Eu vos enseño, empezaron a mirar, empezaron a tratar de escapar. Eu, canto máis, claro, máis eu máis me apuraba, para correr a máis. Mataronse a correr polo monte abaixo daqueles ocos, perderon de atrás. E dali outro día viñamos á misa, non sabe? Entonces, cando o cura predicou e tal, dixo, quen ha perdido esta navaja? De quen é esta navaja? Nós que le diñas. Ainda hoxe non se soupo de quen era a navalla. Fodíase cada trastado. Fa la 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 la, fa la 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 la, fa la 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 la, fa la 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 la, fa la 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 la, fa la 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 la. Faer bolas de papel con muñecos recortados e despois botalos ao techo na clase, cousas así. Íbamos petar as portas de noite. Sin saber miña nai. Cando era pequeno, pedíalle un tambor aos reis. Pero eran de lata, sonaban como esas latas do pimento, non sabe? Como esas que tocan así con as latas. Sonaba así a lata, claro. Pero miña nai comprou unha vez unha tarteira de porcelana. Eu provei cos palillos no cu da tarteira, sonaba de maravilla. Resulta que a tarteira, faltaba a miña nai a tarteira, e dixía, onde estará a tarteira, onde estará? E eu, cando non estaba na casa, tocaba na tarteira. Hasta que un día sentireme tocar, mira onde está a tarteira, ten esta agachado. Doa, doa, aldea mare xa quedaba na casa, cuidaba de todos, iba as patacas. Doa, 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 doa. Gamberradas, pois varias. Como, por exemplo, coller un can e coller unha lata de pintura destas que había de pintura de pintar as portas, meterlle un cordel, enchelo de pedriñas e amarrarlle ao can e botar o can. O can, canto máis corría, máis lle tocaban as latas e máis corría o can. Outros facíamos unhas flautas da cousa dos castiñeiros. Cando eran novos, frotábamos e sacábamos a cáscara, depois tapábamos e enchíamos de auga, e depois viñamos, pum, ca boca, soplamos e botábamos de auga as rapazas. E as rapazas chamábamos de todo, menos guapos. Collían
3 ou 4 coles, envolvíanlle unhas boñijas metidas no medio, dabanlle as coles á vaca. Unha vez trajada a vaca aquela col, empezaba a botar a linco fora e a babear, e o mellor puñan 3 ou 4 vacas babeándose e eles ríndose. O que había outros enredos, un dos enredos que me recordo que se levou, foi noutra vez levábamos un retratista. Desde estropearlle as ferramentas aos labradores, sacarlle os arados días de San Xoán para as corredoiras, a máis as grades, a máis os carros, esmangallarlle todo, e irlle roubar a froita. Ui, María Santirma. Eu me levaba unhas faldas bastante grandes, pero iba sin pantalón e sin calzoncillos. E levábamos unhas postales bastante bonitas. E non se retrataba máis que a mozas. Vellas non queríamos, e rapaces tampouco. E as mozas que se querían retratar, dábase un regalo nun sobre. Entonces, íbanse pondo, e eu era o acomodador. Iba apuñando ao xeito, e cando eras estaban máis ou menos, dicíalle, agora sale o pasariño, mirade para a máquina, porque eran aquelas típicas máquinas que había nas alamedas. Levantáballe a saia para arriba, entonces vían o Cristo colgado. Ai, que vistes? Nada.